por que se permitiu que as caixas galegas acudiran a mercados que xa estaban saturados en os que só quedaban disponibles operacións de gran risco e pouca marxe de beneficio? Segundo, por que deixaron que tamén as entidades financeiras ignoraran a crisis e mantiveran un negocio propio da monanza económica? Terceiro, por que se permitiu unha continua medra da dependencia de mercados maioristas? E último, por que o mesmo regulador que aprobousem peros as contas das caixas galegas correspondentes ao ano 2008 e as dos anos anteriores. Poucos meses despois abriu un único camiño posible para todas elas, redimensionándose, fusionándose entre elas ou entre outras ou desaparecer. Ignoro as respostas concretas a todas estas preguntas concretas pero penso que son mostra palpable de que as caixas galegas tiñas embarcado nunha veriva certamente dañina sen que os responsables de supervisalas fixeran nada por evitarlo. En distintas ocasións, Solicitei unha explicación da negativa do Banco de España a explorar a viabilidade dunha fusión das caixas galegas. Nunca obtiven unha resposta lóxica. E para ser sincero, a conclusión a que cheguei e que manteño hoxe É que o regulador fixo máis política que a xestión e supervisión independente que lle correspondía como órgano regulador.